O deputado provincial de Cultura presentou esta mañá as bases para a selección da persoa que dirixirá o Museo de Pontevedra. Publicaránse mañá no Boletín Oficial da provincia e a partir de entón os candidatos contarán con 30 días hábiles para presentar as solicitudes. Ademais da documentación requirida, os aspirantes ao posto deberán presentar unha memoria co modelo que queren para o museo en base a cuestións como a componente de xénero ou a musealización dos edificios pechados. En base a iso, pois haberá un órgano conformado por funcionarios da Deputación, que, como ben podedes ver, pois engloba o Departamento de Cultura, o Departamento de Persoal e tamén a Secretaría, pois para valorar todo o que será tanto que cumplen cos requisitos, os méritos que enumeren e que acrediten, como, así mesmo, e o que é tamén de vital importancia, a memoria do proxecto. Os candidatos deberán ser funcionarios ou persoal laboral fixo do Grupo A1 e ter unha licenciatura ou grado en disciplinas como Historia da Arte, Belas Artes ou Humanidades. Ademais, a Deputación exixe que os aspirantes teñan experiencia previa nalgún posto similar. O Museo de Pontevedra ten unha longa traxectoria investigadora, polo que entendemos que precisamente valorar a traxectoria investigadora da persoa que queira acceder a ese posto directivo, creo que vai ser tamén unha cuestión de importancia, incluso cando haxa doutoramentos, cando haxa cuestións que demostren que esa persoa que goza dun rigor científico e de todas as posibilidades en publicacións, pois que eu creo que tamén son valorables. Por outra banda, este vernes incorporarase unha persoa á xefatura administrativa para que a nova dirección do museo se centre na parte artística. Optamos por unha persoa dunha experiencia contrastada e dunha importancia elevada, que é unha funcionaria desta casa, que se chama Sonia Mateos, que, para facervos unha idea, foi a xefa de xestión de Príncipe Filipe, xestionar 12 millóns de euros, ou actualmente era xefa de xestión de mobilidade e infraestructuras, que xestiona 20 e tantos millóns. Por lo tanto, digamos que intentamos non facer ningún experimento, senón poñer xente dunha solvencia absolutamente contrastada. Mosquera asegurou que este é un proxecto ambicioso e mostrouse convencido de que haberá moitas propostas polas grandes posibilidades do museo. Pretendemos que as persoas que se presenten vamos ao máximo, o sea, que veñan formadas e con capacidade demostrada de outras institucións, públicas, porque non poden ser privadas pola propia normativa, e que xa, digamos, que calquer período de demostración ou aprendizaxe xa traen feito. Eso é extremamente ambicioso. A Deputación espera que para o mes de abril o museo se aconte cunha nova dirección. Iso sí, aínda que este é un proxecto a longo prazo, este posto poderá ser cesado en calquera momento se non se cumpren os obxectivos que marque tanto a memoria presentada polo candidato como a propia institución provincial.